todos e benvidos a outra charliña máis de carne humanización. A de hoxe en día, oídesme ben todos? Vale, a charliña de hoxe corre cargo da unidade de rehabilitación cardíaca e a maioría xa nos conocedes, pero vamos presentar. Maribel é a fisio, que é a que leva ali a supervisión do ejercicio físico e a que vos faz falta o ejercicio na rehabilitación cardíaca. E eu son Susana, son a enfermera que superviso un poquinho a monitorización, que estemos todos hemodinámicamente estables e que todos os parámetros están ben para facer un ejercicio físico supervisado. Por a rehabilitación cardíaca xa sabéis que non só é ejercicio físico, si tamén nos damos moitas cañas que a educación sanitaria. E esta charliña que vamos a facer hoxe é como o ejercicio físico nos pode axudar ao noso corazón a mellorar esa mellora cando temos despois de ter un evento cardiolóxico, pode ser unha cardiopatía isquémica ou pode ser un disgusto, unha insuficiencia cardíaca. Cando temos esa enfermedad, sempre hai moito medo a empezar a facer exercicio físico. E, sobre todo, cando nunca estivamos acostumbrados a facer exercicio, pois non sabemos como empezar. Hoxe en día o que queremos é axudarnos un poquinho a ver que o exercicio físico de intensidade moderada, supervisado, estruturado, vai nos beneficiar, estou un pouco nerviosa, a mellorar a nosa saúde cardiovascular. Vale, imaginade que eu vos dixera que teño unha pastilla que vos vai axudar a mellorar a vosa capacidade muscular, a fortalecer a vosa musculatura, os vosos huesos, que nos vai axudar a prevenir os factores de riesgo cardiovascular, como son a hipertensión, a diabetes, o colesterol, que nos vai axudar a controlar o noso peso, que nos vai axudar a prevenir algúns tipos de tumores, como son o tumor de páncreas, como vai ser un tumor de próstata, ou de colon, ou de mama nas mulleres, ou tamén que nos vai axudar a sentirnos mellor. Segregamos endorfinas, vamos a estar máis animados e vamos a prevenir a depresión. Si vos digo que eu teño esa pastilliña, me imagino que todo o mundo quererá que lle demos a receta desa pastilla, non? Pois esa pastilla existe. A pastilliña chamase ejercicio físico regular de maneira moderada. Vale. Vamos a avanzar. Antes de empezar, vamos a falar do que é unha cardiopatía, porque, bueno, temos que saber de que partimos e como o ejercicio nos pode axudar. Unha cardiopatía según as guías europeas, un conxunto de enfermedades que onde o noso corpo, o noso corazón afectalle tanto a súa estrutura, como a súa capacidade de bombeo, como pode ser a nivel de a conducción eléctrica. Sabedes, como falaba Sonia, a compañera na charla anterior, comparaba o corazón como se fora unha casa, que ten paredes, que ten cañerías que nos leva a auga, que ten portas que saben en que se cerran, pois isto sería pasámoslo, pois o músculo, que serían as paredes, as cavidades son as aurículas, as portas son digamos, as válvulas que temos no noso corazón, e despois as cañerías que lle levan a auga ao noso corazón son as arterias coronarias, que son as que nos leva a sangre por si. Eu podo ter enfermedade a nivel de todas estas estructuras. Enfermedades, pois, dentro das enfermedades cardíacas vamos ter as arritmias, que se afecta tamén a ese ritmo cardíaco. Sabedes que a arritmia máis frecuente é a fibrilación auricular. Podemos ter enfermedade a nivel das arterias coronarias, que son a cardiopatía isquémica, os infartos, as anginas. Podemos ter a insuficiencia cardíaca, que é que o corazón non bombea con suficiente forza. Vale? A cardiopatía hipertensiva, as arterias están moi rígidas e o corazón ten moita resistencia para bombear a sangre, entón ten que facer máis forza. E tamén, a nivel das válvulas, desas portiñas que separan as cavidades do meu corazón, pois tamén pode ser que non cerren ben e poden aparecer patologías. Aí. Entonces, todo o que temos aquí é o meu corazón non bombea da forma eficaz como debería para levar a sangre ao meu corpo, e ao non distribuir ben a sangre hai unha mala distribución dos líquidos, o cual, se eu teño unha mala distribución dos líquidos, os líquidos van quedar por aí, digamos, perdidos no meu corpo. Isto é para entendernos todos. Vale. Entón, eu que vou notar? Eu vou notar que me falta respiración, que me costa máis, que me sinto máis cansados, porque teño líquidos no meu pulmón. E iso, a xente de insuficiencia cardíaca nota, por exemplo, que ten que poñer, cando se deita na cama, 2 almohadas para dormir. Tamén podo notar, cando levo tempo de pé, que a mí me hinchan sobre todo as zonas de clives.
nervios e perna, teño retención aí de líquidos. E tamén outra cousiña que se lle recomenda moito a xente que está en insuficiencia cardíaca é que se pese todos os días. Por qué? Porque se eu engordo 3 kilos en 2 días é que non é meter un atracón moi grande, senón que é que estou retendo moito líquido. Vale, os meus tamén, os meus músculos, sobre eu, como estou fatigado, como teño falta de aire, pois cada vez móvome menos, os meus músculos non reciben o oxígeno que deberían, porque non se ejercitan ben, entonces hai debilidade muscular. Os riñóns non filtran como deberían, entonces aparece a cardiopatía hipertensiva. E tamén temos máis riesgos de ictus. O que temos aquí que ter en cuenta? Temos que invertir isto. Entonces, para intentar invertilo, o que aquí está, é onde entra a rehabilitación cardíaca, que temos un ejercicio físico seguro, unha educación sanitaria e un abandono dos hábitos de vida tóxicos, como serían deixar de fumar, mellorar un poquinho a nosa alimentación, tratar a dieta mediterránea, sabedes que é a dieta gold standard para a salud cardiovascular. E según o Instituto Nacional de Estadística, as enfermedades do sistema circulatorio siguen sendo a segunda causa de morte a nivel de España. E como veis aí, máis do 80% dos eventos cardíacos están relacionados cos nosos hábitos de vida. Hai uns factores de riesgo, todo o mundo teria que conocer cales son os seus factores de riesgo cardiovascular. Hai uns factores de riesgo cardiovascular donde nós non podemos facer nada, que son a edad, maior riesgo, o sexo nos homens é máis frecuente a enfermedade cardíaca hasta que chegamos á menopausia, que aí empezamos a ganar as mulleres, e a herencia genética. Se eu teño familiares de primeiro ou segundo grado que teñen antecedentes de ter unha enfermedade cardíaca, pois é máis probable que estén. Pero despois temos 7 que sí que podemos actuar. Isto é como, digamos, os factores de riesgo son como papeletas que eu teño para que me toque a lotería. A maior papeleta, maior suerte para que me toque a lotería. Pois o mesmo pasa con os factores de riesgo. E os que podemos actuar, e vamos aquí, os hábitos de vida, son a diabetes, a tensión alta, que é a hipertensión, vamos a ter o colesterol alto, a obesidade, o estrés, que é outro factor importante, o sedentarismo tamén é outro factor importante, e outro que sí, sempre que cando chegades, sobre todo os que chegades ali a sala hemodinámica con infarto, o primeiro que vos dicen é: "Usted fuma?" Pois o tabaco tamén é outro factor de riesgo, digamos, como un dos máis importantes. É que temos que evitar. Vamos a pasar a falar do sedentarismo e da inactividade física. Son, digamos, que dos conceptos que van moi de la mano, pero son distintos. A actividade física é non conseguir as recomendacións de movimento que temos que fazer no meu día que me manda a uns. O sea, non moverme o suficiente ao largo do meu día. E o sedentarismo é pasar dentro das horas do día máis de 6 horas sentados. Sabemos que, según dice a Organización Mundial da Salud, en actividade física a principal causa entre un 25% do cáncer de mama e colon, 27% dos casos de diabetes, sobre todo a tipo 2, e un 30% de cardiopatía isquémica. E máis do 60% da población é inactiva, non se move. E como veis, aquí temos un círculo vicioso que a mí me produce a inactividade física. Porque non só estamos, aquí non só vimos a falar de corazón, que sí, estamos falando na charleña de cardioloxía, e como, bueno, os que estáis de rehabilitación cardíaca, cando dou as charlas sempre digo o mesmo. Non podemos ver o sea, temos que ver o corpo como un todo, non podemos pensar solo, pois aquí veño a falar do corazón e vamos a arreglar o corazón. Despois vou ao traumatólogo e vamos a arreglar os huesos, despois vou ao digestivo e vamos a arreglar o intestino. No, teño que traballar o meu corpo como un todo. Por qué? Porque o que eu faga, os meus hábitos de vida non só van a afectar ao meu corazón, sino que tamén me vai a afectar a nivel endocrino, a nivel óseo, inmunitario, digestivo, reproductivo, a nivel nervioso e muscular. Que non produce a inactividade física? Pois arteriosclerosis, vanse a depositar aí colesterol e fibrina, vai aparecer a enfermedade coronaria, infarto, hipertensión, a miña sangre vai ser un poquinho máis densa, co cual aparece trombosis venosa, disfunción endotelial, a nivel muscular, pois esa falta de músculo que aparece a sarcopenia, vale, máis, despois a nivel óseo, o meu hueso, como non ten moito calcio, vai aparecer osteoporosis, máis riesgo de fracturas, de caídas, a nivel nervioso, ansiedade, depresión, vamos, cáncer reproductivo, digestivo, o fígado graso, o
cáncer colorectal, estreñimiento, sobre todo, endocrino, pois a resistencia a insulina, tamén a diabetes e a obesidade. Quedarnos que o sedentarismo e a inactividade física é a cuarta causa de morte mundial despois de tabaco, a hipertensión, que é a asesina silenciosa, se lle chama, e a obesidade. E este círculo vicioso, pois temos outro círculo que nos vai axudar a transformar a nosa salud, que é o do ejercicio. Vale. E temos que pasar de ser unha persona inactiva, que estamos aquí moi grises, a aumentar a nosa capacidade funcional. Eso é o que nos vai axudar un poquinho o ejercicio físico. E dentro dos beneficios do noso ejercicio físico vamos a ter que vamos a mellorar a nosa fuerza, a nosa resistencia. Si sabemos que os músculos son o sostén do noso esqueleto e o que nos fai movernos. Se eu teño uns músculos fuertes, vou ter tamén uns huesos fuertes, van a tirar desos huesos, evitamos que os nosos huesos perdan o calcio, co cual estamos prevenindo esa osteoporosis da que estábamos falando. Vamos nos estar movendo e vamos manter o noso normopeso, vamos ter máis estabilidade, vamos ter máis equilibrio, co cual prevenimos as caídas. Aquí o objetivo de todo isto, eu sempre penso, eu falo de min, penso na miña cabeza. Eu quero chegar a 100 anos sendo unha superabuela, movéndome super ben, pois é o que queremos con todo isto. Vale. E a nivel cardiovascular, pois sabemos que o ejercicio físico regular de intensidade moderada vai nos axudar a controlar a nosa tensión. Sobre todo os que vedes a rehabilitación cardíaca, cando miramos a tensión antes de empezar a facer o ejercicio e despois a miramos despois, moitos preguntáis, oi, pero como é que teño a tensión máis baixiña que cando empecé? Cando estamos facendo ejercicio durante o entrenamiento, a nosa tensión sube. Por qué? Porque o noso músculo necesita máis oxígeno, entonces hai máis demanda, bombeamos máis e sube a tensión. Pero terminar, cando xa estamos recuperados, un dos efectos inmediatos que vemos, digamos a corto plazo, é esa baixada de tensión. Por qué? Porque durante o ejercicio que facemos é generamos óxido nítrico. O óxido nítrico é vasodilatador e o que fai é abrir ben as arterias. O que falábamos é que a hipertensión é unha resposta a esa rigidez arterial. As arterias están máis rígidas e o meu corazón ten que facer máis forza para bombear a sangre a través delas. O ejercicio físico melloramos esa flacidez, como non me sale. Flacidez non é. A resposta endotelial, que seña a vasodilatar mellor. E tamén o mantén, se eu sigo con ese ejercicio, a partir do mes, 3 meses, eso manténse no tempo. Que beneficios me dan a tensión? Pois vamos a reducir a sistólica en menos 7 puntos. Se eu tiña, por exemplo, 130, pois mellorando despois na miña sistólica en 123. E na diastólica tamén me axuda a ter entre menos 5 puntos, máis ou menos. Despois, vai me axudar a controlar o meu colesterol. Tanto axuda a subir nun 5% o HDL, que é o que se considera o colesterol bueno, para entendernos todos, vale? Despois axúdame a controlar o meu LDL, que é o colesterol malo, o que queremos evitar, é como outra pastilliña máis que tomamos para prevenir e mellorar as nosas grasas na analítica, producen un 5-10%, e os triglicéridos tamén, que son outras grasiñas que temos que combatir, que temos aí na analítica que temos que controlar, que axudan a controlar un 50%. E despois tamén é unha pastilla que tamén nos vai axudar a que a sangre seña un pouquinho máis líquida e evitar ese riesgo de trombosis. Tamén temos que ver o músculo como un órgano endocrino. Segramos as mioquinas, que son antiinflamatorias, vale, para que nos axudan un pouquinho a que o noso corpo teña maior sensibilidade á insulina, co cual vamos a prevenir esa diabetes, teña maior sensibilidade á insulina, entonces digamos, queimamos mellor a glucosa, elimínase mellor a glucosa e prevenimos esa diabetes tipo 2. E tamén aumenta a lipólisis. Canto máis exercicio facemos, que se me olvidaba, ese beneficio de aumento de consumo de glucosa, que se metabolice máis, manténse incluso cando estou facendo exercicio. Termino de facer o meu exercicio, que son 45 minutos ou unha hora de exercicio aeróbico, por exemplo, estou como despois de 2 horas, metabolizo moito mellor a glucosa que se non houbera feito exercicio ningún. Vale. E tamén a osteoporosis é o que falamos, o músculo move os huesos e evitamos que se descalcifiquen.
que lo quede por aquí. Bueno, e aparte de, pues, segregamos endorfinas, que nos van a axudar a sentirnos mellor e estamos prevenindo a depresión. Pero tamén se están facendo estudios sobre o Alzheimer e a demencia, que caminatas, sobre todo o aire libre, vale, caminatas de tipo aeróbico, o aire libre, tamén nos axudan a que as neuronas se vayan conectando mellor e prevenimos esa demencia do tipo Alzheimer. Ben vedes que facer ejercicio, pois, renta. A ver que nos anima ahora a salir de aquí a facer unha boa caminata. Vamos a matar. E isto é actividade física. Vamos ter que distinguir conceptos. A actividade física, según a Organización Mundial da Saúde, é calquer movimento que eu faga que genere energía, que faga que se me movan os músculos e genere un consumo de energía. Vale. E vamos a ter distintas recomendacións. Sobre todo, dos nenos hasta os 18 anos, a recomendación é que fagan 60 minutos de actividade todos os días, pero non é unha actividade moderada. Como os nenos son pequeniños e teñen moito que queimar, son vigorosa. Na xente adulta, a partir dos 18, sí que nos recomendan 150 minutos, que iso xa o teredes oído, de unha actividade moderada. Entre 150 a 300 minutos. Vale. Canto máis nos movamos, mellor. Aquí estamos falando de manternos activos todo o día. Camiñar, ir facer os recados a pé, subir escaleiras, planchar, fazer as nosas tareas do día a día, estarnos en movimento, evitar o sedentarismo. E despois xa teñen recomendacións individuales, pois que estou embarazada ou estou en posparto, que ejercicios sería máis ben para min. Despois sí que aquí, tamén, se vos fijáis, xa nos empezan a meter a fuerza, que temos que fazer 2 ou 3 veces os adultos, 2 ou 3 veces a semana a fuerza. Na xente maior xa empezan a meter tamén que teñen que facer, a parte da fuerza, actividades de equilibrio para manterse activos. Que non nos quedemos solo con que o exercicio aeróbico é o único exercicio que teño que facer. E despois hai as guías tamén. Hai unha guía que saliu da Sociedade Europea de Cardioloxía no 2020 que xa fala do exercicio físico e do deporte en xente con enfermedade cardiovascular. Trátanse, non se ven ben, pero vemos. Aquí o que fan é mirar todas as enfermedades cardíacas, tanto congénitas, miocardiopatías, cardiopatías isquémicas, se teño unha enfermedade do corazón, estou embarazada. Falan de que o ideal é que o noso cardiólogo, que nos fan un diagnóstico, que nos fan unha estratificación do riesgo e toma a decisión conjunta de que de ejercicio é o máis adecuado para min e para conseguir un objetivo que é estar activos e ter unha boa salud cardiovascular. E agora vamos a diferenciar, porque non é o mesmo facer actividade física, que é o que falamos, estar movéndonos todos os días, que facer exercicio físico e o deporte. Temos actividade física, manternos activos, facer actividade que genere un gasto de energía, que é o que o noso escudo diario que nos vai permitir proteger o noso corazón. Caminatas, estar na huerta, subir escaleiras, pero aquí está la jornada que me trago de la corona, o ejercicio físico, que é unha actividade física planificada e estructurada, que vamos a necesitar unha receta, vale? E este vai ter os beneficios directos sobre a nosa salud cardiovascular. Despois está o deporte, que aquí ten un carácter competitivo e ten unhas normas, que este sí que se enfoca no rendimiento e aquí sí que é opcional. Todo o mundo temos que manternos activos. A maioría de nós tenemos que facer exercicio físico, pero aquí o deporte, sobre todo se eu teño unha patología cardíaca, vamos a deixar por outro. Por qué? Porque ten un componente estrés que a mí non me beneficia. Movernos é só o primeiro paso. O exercicio seguro é o que nos vai axudar a ter o noso corazón máis fuerte. E hai que saber distinguir un poquinho cal é o que nos vai axudar a manter a nosa salud cardiovascular óptima. E isto non nos sacamos da mano, vale? Non inventamos nós aquí en rehabilitación cardíaca, está consensuado e está reconocido nas guías europeas de cardioloxía. Tanto, isto é a guía europea de cardioloxía do deporte ejercicio para persoas de enfermedade cardiovascular. A recomendación 1A, digamos que é como, a mí se che dice, está un nivel de evidencia 1A, quero dicir que é, xa me dicimos moitas veces, que é como o adiro no que tuvo infarto. Eu teño que tomar adiro sí ou sí para toda a vida. Pois isto, recomendación de ejercicio 1A.
Na xente que tuvo un infarto, na guía 2023, pois tamén, recomendación de evidencia, 1A. Na insuficiencia cardíaca, tamén, 1A. Na miocardiopatía, pois xa, aí, porque depende do meu nivel de enfermedade do corazón. Vale. E agora, digamos, como empezamos a facer o ejercicio? Vamos a irnos metendo en materia. Motivarnos é moi importante, pero aquí o importante de todo, e o meu objetivo é manter a adherencia. Teño que empezar a buscar un ejercicio que a mí me guste, porque eu me sinta seguro, que sepa que estou facendo ben. Vale. E empezar con metas pequenas, ou sepa que vou conseguir, porque o que non podo coller é dicir eu agora. Por exemplo, eu falo de mí mesma, a mí gustame correr, agora gustame correr, pero non me poño a ir a maratós, ni me poño a ir a facer... Por qué? Porque sei que me vou picar e tamén é que vou estoupar no medio do camiño, porque eu non teño esa capacidade para aguantar unha maratón. Entón, teño que fijarme objetivos pequenos que eu sepa que vou conseguir para que me sinta a gusto comigo misma e que vaya conseguindo esa adherencia. E buscar un porqué. Vale. Pois si quero ser máis activo, pois si quero chegar a unha edad que eu me poida levantar da miña silla con 90 anos ou con 50 sin ter que usar un andador, ou disfrutar con meus nenos, buscar o meu... E buscar o porqué eu quero facer. Pois, a maioría das persoas que estáis aquí, pois tuve un evento coronario, pois quero recuperar e conseguir sentirme ben e mellorar a miña salud. Pois, despois, apoio, que buscar un noso médico de atención primaria, aparte do noso cardiólogo, podenos dar uns apoios, unha pequena supervisión, a nosa familia, que estemos tamén, que sepan que estamos facendo un exercicio, que nos apoyen nesa progresión, e empezar de menos a máis. O que falamos, non podemos pretender agora salir a correr unha maratón ou que nos poñamos, chegamos, anotámonos ao gimnasio e eu, pois eu agora nunca fixen pesas, pero teño que levantar 60 kilos. Pois evidentemente, se levanto 60 kilos, ao mellor mesmo. Pois temos que empezar de menos a máis, unha progresión pouco a pouco. E a quedarse sempre con esta frase na cabeza. O exercicio funciona se se mantén no tempo. Non importa a cantidad do exercicio que eu faga, sino a calidad, o que eu manteña no meu tempo. E vamos que a receta. Falábamos que o exercicio necesita unha receta e que receta necesito. Pois eu necesito saber frecuencia, intensidade, o tempo e o tipo de ejercicio que teño que facer. A frecuencia, que me digan cantos días a semana teño que facer eu un exercicio. Que tipo de ejercicio teño? Isto é, non sei se algunha xente, cando estabais na planta, que vos fomos a ver, pois ali non, porque eu que che diga ao médico, pois camine usted lo que pueda, pois cando eu salga me digan, pois camine usted lo que pueda, chego a casa e digo, pois o que podo, ao mellor non podo nada, entón xa non me poño a camiñar. O ideal, cando nos vamos a ver a planta, nós o que se vamos a dicir, bueno, pois vas a empezar a primeira semana, empezas con 10 minutiños, vamos a empezar cas caminatas, empezas 10 minutiños sobre unha superficie llana, que non teña pendiente, que notes que podes falar, vale? Que che senta ben, aumentas 10 minutos, e vamos dando esas recomendacións. Estou che dicindo 10 minutiños todos os días da semana, vale? A que intensidade, que notes que tú podes falar, o tempo de duración, 10 minutiños, que vamos a aumentar cada semana de 10 en 10, e que tipo, normalmente decimos aeróbico. Vale, despois levamos unhas recomendacións de ejercicios de fuerza, que tamén dicimos, pois cois 3 destes e faz unha serie de tantas repeticións. E aquí vamos ao resumen. Frecuencia, aeróbico 5 veces en semana, o ideal é facer 7 días, a fuerza 2 ou 3 veces por semana, e intensidade, xa vamos a ver despois nunha diapositiva a escala de Borg, pero sí que é moi bon guiarnos polo test da fala. Se eu podo falar, é que estou indo ben. Home, se falo e me sinto moi relajado, pois ao mellor teño que complicarme un poquinho. Pero o ideal é falar. Se falo entrecortado e que ao mellor me costa, teño que reducir un poquinho a dosis, vale? E o tempo, 55-60 minutos o aeróbico, o de fuerza, vamos a ir por series e por repeticións, entón 4 ou 5 ejercicios de fuerza, que eso xa vamos a ir vendo, entre 15 e 20 minutos de fuerza, é suficiente. E sempre consultando con o noso profesional. Vale. E isto é un poquinho, esta é a recomendacións
Isto está sacado dunha guía da Sociedade Europea de Cardioloxía. Estas son as recomendacións para todos en general, pero despois eu teño que saber en que lado del cuadro estou. Se teño factores de riesgo, pois o mellor podo facer 2 ou 3 veces por semana, pero non alta intensidade. Se eu teño tensión moi alta, pois o mellor non podo. Vale, sempre temos que consultar con un profesional para ver se eu podo facer un exercicio ou outro, porque podo estar mellorando moito a miña salud cardiovascular, pero se eu despois teño unha rodilla fastidiada e me poño a facer exercicio, un mogollón de ejercicio de traballar a perna, pois o mellor podo acabar con a rodilla fastidiada ou ca espalda mal ou tal, pois xa despois teño que facer reposo e acabouseme todo, non podo facer máis ejercicio. Vamos a ver. E isto, vamos a falar un poquinho dos tipos de ejercicio que temos ali en rehabilitación cardíaca. Vale. No ejercicio aeróbico, o que se é o que se conoce como cardio, aquí o que traballamos son grandes grupos musculares, que son brazos, pernas, que se moven de forma rítmica para conseguir un consumo de energía. Vale. Este, digamos, que é o cardíaco, onde se teñen beneficios a nivel cardiolóxico, e despois temos, para un poquinho saber como eu me vou sentindo, a escala de Born. Estos os tiñestes en rehabilitación cardíaca, que sodes a maioría, conocedes todos esta escala, ou non? Sí. Vale. De 6, donde aquí notamos o ejercicio moi ligero, hasta 20, que non podo máis. O ideal para traballar é aquí, no medio, entre 12 e 13, e podemos 14. Pero é que eu estou facendo o exercicio, eu estou notando que me estou poñendo colorada, que quero romper a sudar, pero podo falar. Vale? Que me sinto, digamos, aí, un poquinho irregular. Aquí quero puntualizar, porque o exercicio físico dá pereza empezar a facer. Evidentemente a todos nos pasa. Pero despois os beneficios que nos dan son moitos, entón temos que poñer a facer. O exercicio físico é como someter o meu corpo a un pequeno agente estresor para que cando me veñan malas, me veña unha enfermedade que me genera estrés, o meu corpo sepa como responder, este ben preparado. Vale, entonces aquí andamos aí, en pequeno, en regular. Despois temos os exercicios de fuerza, que é para fortalecer a musculatura e ter unha boa resistencia. E despois vamos a falar dos exercicios respiratorios, que son para mellorar a miña capacidade respiratoria. Sobre todo a xente que ten insuficiencia cardíaca, os exercicios respiratorios axudanlles a ter maior capacidade respiratoria, oxigenan mellor e tamén teñen unha percepción de que, ainda que non melloremos moito a súa forza do corazón no exercicio, sí que despois teñen como unha mellor capacidade funcional ao oxigenar mellor os pulmóns. Non me debo explicar mellor, sinto moito. Avanzamos a siguiente. Sí. Vamos a empezar o ejercicio aeróbico, que digamos é a follita da corona, es caminar, bicicleta, nadar, bailar, a zona de cardio do gimnasio, elíptica, o remo, tapiz, bicicleta. Cando vamos ao gimnasio non temos que coller a facelos todos, escollemos un. O que temos que buscar é un exercicio que nos guste, que a nós nos guste e que nos sintamos cómodos con el. Por exemplo, eu odio facer elíptica, pois non favorito. A bicicleta, intento ir un pouquinho á bicicleta, porque tampouco me gusta moito, pero sei que a bicicleta, pois o que me axuda é a fortalecer moito os meus gemelos, que os gemelos, digamos que é como unha segunda bomba, que me axudan moito ao retorno da sangre hacia o corazón. Entón, hai que fortalecer un pouquinho esa parte. O gemelo é importante que la fortalecer. Entón, intento aí, pero a mí o que me gusta é a camiñar. Camiñamos 30-45 minutos todos os días, o ideal é unha hora, pero bueno, saber que temos que ter un calentamiento, despois vámonos na seguinte diapositiva, xa o desgranamos ben, pero un calentamiento, unha zona de traballo central e un enfriamento. E nesa escala de Born, nesa sensación de percepcións subjetivas. Por que falamos de irnos mirándonos como nos sentimos subjetivamente? Porque non todo o mundo pode facer unha proba de esforzo onde lle digan cales son as súas frecuencias cardíacas de entrenamiento. E anda que teñamos unha proba de esforzo onde eu teña as miñas frecuencias cardíacas de entrenamiento, pode pasar que eu empezo agora, que nunca fixen exercicio, fago unha proba de esforzo, dame as frecuencias de entrenamiento, e a mellor dentro dun ano esa frecuencia cardíaca de entrenamiento non me vale, porque xa mellorei a miña capacidade funcional,
e se me repiten a prueba de esfuerzo, vou ter outra frecuencia de entrenamiento cardíaco. Co cual non se podría estar, teríamos que estar facéndonos unha prueba de esforzo tras outra, e o ideal é ir por escala, esta é unha escala de percepción subjetiva, onde eu sei onde estou, como me sinto facendo este ejercicio. E tamén o test da fala. Se eu podo falar, é que estou oxigenando ben, entón, se eu oxigeno ben, o meu corazón tamén. E despois hai que fazer estiramientos posteriores para evitar as lesións e progresar. O que non podemos facer é quedarnos, se eu empezo, por exemplo, a facer unha volta a muralla e me leva media hora a facer a volta a muralla e paso o mes e sigo facendo a volta a muralla, cando empecé estou nun bordo de 14 e ao mes estou facendo outra vez esa volta a muralla e levame 30 minutos e estou, por exemplo, nunha sensación de bor de 8, pois ao mellor teño que complicar un pouquinho máis ese ejercicio. Como complico? Ou intento dar 2 voltas a muralla ou intento dar a volta a muralla, se me levaba 30 minutos, pois vou intentar darla en 20, para ir nesa percepción de 12-14. E como fago? Si voume de alta hospitalaria ou quero empezar a fazer o ejercicio porque levo moito tempo sin facelo. Pois vamos a empezar. O que falábamos, estos son o que decimos nós cando vos vais de alta. Empezamos con 10 minutos todas as días de la semana, a un ritmo que nos metemos, que podemos falar, suave e moderado, terrenos llanos sin pendientes, porque, bueno, ao principio temos que ir vendo como nos adaptamos á medicación que nos levamos pautadas e como nos sentimos. A semana, pois, vamos aumentando. Normalmente, despois individualizamos. Se vexa unha persona moi maior, pois, en vez de mandarlle aumentar 10 minutos a semana, pois, eu digo, pois, a seguinte semana, en vez de facer 10 minutinhos, faz 15. Por que máis vamos a defender? Porque digamos que son minutos o tempo mínimo para que obter uns beneficios dese ejercicio. Anotamos 10 minutinhos cada semana. O objetivo é chegar hasta facer unha hora diaria según vayamos tolerando. Demos os tempos seguros, temos que poder respirar ben, temos que poder falar, vale? Cantar non, pero falar sí. E se noto que teño que fazer unha fala entrecortada, baixamos un pouquinho o ritmo ou descansamos, según nos vayamos notando. E se vamos acompañados, a persona que vai ao noso lado ten que ir ao noso ritmo. Non podemos intentar nos ir ao ritmo da outra persona. Antes e despois de empezar, pois temos que empezar un pouquinho despacio para esa zona de calentamiento que nos vayamos adaptando, porque eso sempre pasa. Eu a mí, por exemplo, cando salgo a camiñar, os primeiros kilómetros sempre me costa máis que os restos, porque se estamos quentando, temos que quentar os músculos. Calentamiento central e despois la vuelta a la calma, que nos vayamos recuperando un poquinho máis despacio. E aquí o importante é ser constantes, porque non vale de nada que eu salga un día a semana a facer 10 kilómetros e o resto da semana xa non faga máis. Temos que quedar na cabeciña con intentar conseguir a recomendación dos pasos entre 8.000 e 10.000 pasos diarios. Vale. Ejercicios de fuerza, porque moitas veces hai na nosa cabeciña, e eu, a verdad que tamén, antes, pois, o mellor fai 10 anos, tamén pensaba, pois, facer fuerza e pois que queren presumir de músculo. Pero non, é super importante. E sobre todo nas mulleres que vamos hacia a menopausia. Canta fuerza, pois, o ideal é facer 2, 3 ou incluso 4 veces a semana exercicios de fuerza, vale? Non fai falta facernos unha pila de ejercicios, 4 ou 5 ben feitos, digamos, de ejercicios completos. E dentro destes 4 ou 5, despois aí facemos repeticións. Un ejercicio de 8 ou 12 repeticións e despois veñen as series. Entón, eu fago 4 ejercicios, onde vou facer 8 ou 12 repeticións de cada ejercicio e podo repetir esa serie 1, 2 ou 3 veces, según vayamos notando que nos sentimos, e o tempo que dispoñamos. Se fago unha serie de 4 ejercicios con 8 repeticións, ou se me dá máis tempo, pois, destes mismos fago 2 series ou 3, según nos vayamos notando. E entre serie e serie temos que descansar para que ese músculo se recupere. E cando vamos a facer o ejercicio, pois levanto unhas pesas ao mesmo tempo de subida que de baixada. Tamén é moi importante a respiración. Temos que evitar as maniobras de Valsalva. Entón, cando eu fago a fuerza, que eso, se vos dais conta, na cabeciña pasanos a todos, solemos ir ao contrario. Cando eu fago a fuerza é cando temos que soltar o aire. Subo e soltamos o aire. Vale?
Para que? Para evitar esa subida da tensión arterial que nos pode. Se eu fago o exercicio de fuerza e o aeróbico vou facer no mesmo momento, o ideal é facer primeiro antes o exercicio de fuerza e despois o aeróbico. Vale. E isto é un pouquinho, esta foto puxena para recordar porque é tan importante a fuerza. Se vos fijais, pois é para poder seguir cargando cas bolsas da compra, para poder levantarme dunha silla sentadilla, que moita xente dice, bueno, sentadillas, pois é para levantarte do sofá, que además hai algúns que lles costa os sofás levantarnos deles, e despois tamén, pois, para unha vida activa cando chegamos ao día de mañana. ¿No? Ejercicios respiratorios. Aquí xa non só traballamos a musculatura respiratoria, que é máis importante, sino que tamén nos van a ser beneficiosos para controlar un poquinho ese estrés, esa relajación, inducir a calma, sobre todo cando estamos pola noite, facer 5 ou 6 respiracións, sobre todo as diafragmáticas, van nos ajudar un poquinho a inducirnos a descansar, a la vuelta a la calma, a prepararnos para dormir. Hai distintos, onde que hai a costal alta, a baixa, as torácicas, que se tedes alguna dúda, esta despois sí que Maribel explica un poquinho máis, que é unha diafragmática. Nos collemos o aire, digamos, con 3 segundos, hinchando moito a barriga, e soltámonos, temos que levar o doble de tempo soltar o aire. Para ir soltando aire despacio, cos labios fruncidos, para, se collemos en 3, soltando en 6. E eso, para relajarnos e descansar pola noite, axuda tamén moito. Bueno, ahora, entrenamento con seguridade. Hai que hidratarse. Cando vamos a sair a camiñar, temos que hidratarnos antes, durante e despois do ejercicio. Incluso se eu non teño sede. Se vos dais conta, cando terminamos de facer o ejercicio, que hai unha xente que se vai pesar ali a báscula, a pérdida que suele haber son sobre 200-250 gramos. É de auga, vale? Entonces, é, en teoría, o que teríamos que beber. Son 250 ou 200 mililitros que teríamos que recuperar. Hidratarnos. Ir sempre vestidos con roupa transpirable. Esos plásticos que hai non son nada bons para sudar, porque hai xente que quere sudar para baixar de peso, eso non nos beneficia. Roupa transpirable, evitar as horas extremas de moito calor, de moito frío, vale? Se vamos a salir, estamos de verao, gorra, protección solar, alimentarnos, é importante ir desayunados, non salir a camiñar, se acabo de comer, despois de media hora de comer, e poñerme a dar a caminata, pois o mellor me vai sentar mal. Esperar 2 horiñas, pero sí que é importante ir desayunado, que a medicación da mañá, ou cando se solemos sentar, tomar a miña medicación. Vale. E escutar o noso corpo. Se eu estou, que non dormín nada pola noite, me levanto con dolor de cabeza, que me sinto mareado, que noto palpitacións, ou estou moi cansado, pois aí non podo salir ou estou con fiebre, por exemplo, non podo salir a facer ejercicio, porque non me poñer peor. Entón, aí vamos a usar o sentidiño común e vamos limitar. E despois tamén é moi importante o descanso nocturno para esa recuperación do meu músculo e para a recuperación da miña salud cardiovascular. Bueno, este é o ejercicio que, digamos, consideramos seguro e o ejercicio que non está aconsellado. Sedentarismo, actividades ao aire libre, a marcha nórdica, a natación. Aquí vou facer unha puntualización. Na natación, sí que na xente de insuficiencia cardíaca, como tomai moita medicación para controlar a tensión, sí que hai que ter cuidado se eu teño a tensión moi baixiña, porque a natación suele baixar a tensión, entón hai que ter cuidado. Sobre todo se tema de balnearios, contraste de frío e calor, tampouco teríamos que ter moito cuidado, e as saunas. Bueno, pues baile, ciclismo, sí que estaría todo recomendado. Temos que ter cuidado cos deportes de impacto, porque sobre todo a xente que estamos con doble agregación ou con anticoagulación, no caso se temos unha fibrilación auricular, porque podemos ter sangrados. E despois os deportes de xa para os deportes de competición non, por ese estrés que nos genera. Temos que evitar. Aquí temos unha regla de ouro que temos que ter en cuenta, que temos que, antes de empezar a facer ejercicio, consultar que estamos acabando, falar con un profesional para ver se queremos, cando queremos cambiar de rutina ou aumentar ou progresar ou vamos a empezar a facer ejercicio. Tamén
temos que ter en cuenta, estos son signos de alarma que temos que ter en cuenta se parar o meu exercicio, se eu estou facendo exercicio, de repente empezo a notar que me encontro moi mareado, que noto palpitacións, ou que teño sudoración profunda, de forma repentina empezo a rompo a sudar, ou a mí me dá, sobre todo os de cardiopatía isquémica, me dá un dolor no peito que me recorda que me puxo ao hospital o infarto, o que tenho que facer é, deixo de facer o que estou facendo, séntome, e se teño dolor no peito que me recorda o infarto, estades todos de cardiopatía isquémica, tedes as pastilliñas que temos que levar con nós, non? A cafenitrina ou o trimespral. Vale, pois o que teño que facer é me siento, collo a pastilliña que trago comigo, mordo un pouquiño e meto debaixo da lengua. Amarramos a bordet porque se sorbe antes. Espero 5 minutos, que non me pasa. Collo outra pastilliña e meto debaixo da lengua. Se aos 5 minutos da segunda non me pasou, podese tomar hasta 3, pero mellor aí o chamar. 0,61 ou 1,12, me dá igual. Vale, por que hai que sentarse? Porque estas pastilliñas vasodilatan moito as arterias e vai nos facer que nos baixe a tensión. Entón, é mellor estar sentados e van nos dar un poquinho de dolor de cabeza. Non se pode conducir despois de tomar estas pastillas porque podemos non marear e ter un accidente. Vale. E depois, sempre hai que consultar se notamos esta sensación. Ejercicio físico, seguro, claro, evidentemente o máis seguro sería que viñéramos todos a facer a rehabilitación cardíaca. Pero tamén hoxe en día, nos gimnasios, hai como grupiños reducidos, onde eu vou co meu informe médico, enseño ao meu fisio, e vai facer un exercicio físico adaptado a mí. Entón, que non teñamos medo de facer exercicio en entornos que son seguros, que van ter desfibriladores, que son personas que están formadas, fisioterapeutas, INEF, que están formadas e que nos poden guiar no noso exercicio para que fagamos para que non só para mellorar a nosa salud cardiovascular, sino que tamén para evitar lesións. Despois, a xente que ten hipertensión, sí que temos que controlar, a saber, se eu teño unha tensión por riba de 160, teño que consultarlo con un médico para ir adaptando a medicación e para, porque facer exercicio tamén suba a tensión no momento. Pero se eu teño unha tensión sistólica por riba de 200 ou por riba de unha diastólica por riba de 110, non podo empezar a facer exercicio. Vale. Nos diabéticos, teria que ir a urgencias a que me controlasen esa tensión. Vale. Eu, se son unha persona diabética, que además me estou poñendo insulina, ou ainda que non me poña, se teño unha glucemia, o ideal sería que eu antes de ir facer o exercicio que me controle a glucemia. Se teño por debaixo de 70, pois non podo ir a facer a caminata, porque me vai axudar a baixar ainda máis ese azúcar. E sabéis que o que falaba antes, que vou estar, despois de terminar de facer o exercicio, ainda vou consumir máis glucosa durante 2 horas máis, entón podeme baixar ainda máis. Entón, o ideal é, se son diabético, que eu leve comigo, pois, hidratos de carbono de absorción rápida, como son os azucarillos ou o zumo. E tamén, se eu teño unha glucemia por encima de 250, así que esos son unhas márgenes que nos aí en rehabilitación cardíaca non deixamos facer exercicio con esa glucemia tampouco. Ter en cuenta que se estou tomando betabloqueantes, que son pastilliñas que, digamos, como frenos a miña frecuencia cardíaca, ou diuréticos, tamén vamos a ter unha resposta ao esfuerzo. Como eu teño frecuencia cardíaca un poquinho máis baixiña que os betabloqueantes, a min vai me costar un poquinho máis adaptarme a ese esfuerzo. Pasamos. E isto un poquinho así, vendo as distintas patologías cardíacas que hai, que recomendacións dan as guías. O exercicio moderado é un poquinho de recomendación para todos, pero teño que saber que se teño un marcapasos, se teño un DAI, que non teño que evitar os deportes de impacto, sobre todo no peito, porque teño algo dispositivo aquí colocado. O buceo, a escalada, tamén a tengo de evitar. Se eu teño un DAI, teño que saber cal é a miña frecuencia cardíaca programada para que me dé unha descarga, porque eu terei que entrenar en frecuencias cardíacas de seguridade por debaixo desa frecuencia de descarga. E a recomendación é ejercicio e vida activa. Se eu teño factores de riesgo, igual, ejercicio moderado, que podemos falar, pero ojo co ejercicio intenso tipo aquí. Na insuficiencia cardíaca tamén, caminhatas, ejercicio moderado, pero temos que ter cuidado, facer fuerzas extremas, de movilizar moito o peso, ou tamén, o que falábamos, a natación, pois se eu teño tensión moi baixiña, teño que ter cuidado.
Na fibrilación auricular, que nas arritmias, pois non pode ir por frecuencias cardíacas. O reloj a mí non me vai funcionar, os relóns estes de controlar de frecuencia. Por que? Porque estou arrítmico. Teño que ir un pouquiño por sensacións, como me vou encontrando, por esas sensacións da escala de Borg. Si estou trasplantado ou teño unha esternotomía, na xente que ten bypasses, pois os primeiros días, pois evidentemente non podo facer exercicio de brazos nos 3 primeiros meses hasta que este estable a esternotomía. Si que se pode empezar con exercicios de fuerza. Despois, se teño unha valvulopatía, se é unha valvulopatía leve, pois entrenamiento moderado. Despois, se é unha estenosis aórtica que teño síntomas, si que ten que ser exercicio moi suave. Vale, en a pericarditis, ao principio non se pode, na fase activa non se pode facer exercicio, pero sí que despois, ao mes ou 3 meses, depende do tipo de pericarditis, sí que se pode facer exercicio físico. Importante, a motivación. Estar motivados e, bueno, e a adherencia, o que falábamos. Debemos de levar un registro, un reloj para saber cantos pasos ando diarios, se posibles 8.000, 10.000. Tamén é moi importante levar un exercicio para saber como vou progresando. O ideal é que eu anote, pois, non fai falta anotar todos os días, pero o lunes anoto, pois esta semana ando en aeróbico, pois fago 1 kilómetro en, vamos a botar, 12 minutos. Vale, a semana siguiente, pois 1 kilómetro, 12 minutos, se levo así 3 meses, é que non progresei nada. Entón, debo levar un registro para dicir, pois se a semana pasada fixen isto, pois esta semana podo facer un pouquinho máis. O mesmo pasa para fuera. Informar a nosa familia que se unan a nós tamén sería o ideal, que sentirnos apoiados e que a actividade seña de disfrute. E agora xa vamos a falar as conclusións que nos temos que levar para a casiña. O exercicio é unha medicina. É como unha medicina máis, temos que levar unha dosificación e unha recetiña e unha supervisión. Vale. O reposo absoluto nos mata. Non é que nos debilite, é que nos mata. O ser humano está feito para camiñar, estamos feitos para correr, senón non aparecería tanta inflamación e tantas enfermedades. Constancia sobre intensidade, porque é preferible que eu faga todos os días a non poñerme o fin de semana, o típico destes que vedes os que collen a bicicleta o sábado se van a facer tiradas largas e o resto da semana están sentados. Pois eso non é sano. O test da fala é moi importante, se podes falar mentre camiñas e quedar ben. Os síntomas de alarma, vale? Temos que parar se notamos ese dolor de peito, ese mareo e esa falta de aire. E que aquí o que se trata non só é de alargar os anos de vida, senón esa vida deses anos. Como me sinto eu e como estou eu neses anos de vida. E despois aquí, deixamos aquí, estas son aula abierta de rehabilitación cardíaca, unha página donde se nos registramos, tedes acceso a todos os vídeos educacionales que hai, tamén hai vídeos de ejercicio, vídeos de relajación, con mogollón de información, e vidas que laten e outras páginas que se fixo con un laboratorio con Almirán, desde o noso servicio, donde tamén hai vídeos de ejercicio, vídeos de dietas, mogollón de información que podedes buscar. É moi, en principio, nada máis. Moitas gracias a todos, a Carlos por estares aquí tamén, e acabou.